o som do atabaque, ela vem por cima do peru. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. O som do atabaque, ela vem por cima do peru. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Shut up.